Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Hai uns días celebrouse a gala dos premios Goya. Imos a repasar xuntos o palmarés. O pasado sábado, en Barcelona, entregáronse os premios Goya. Na gala presentada por Rigoberta Bandini e Luis Tosar, resultaron triunfadoras Los Domingos de Alauda Ruiz de Azúa e Sirat de Oliver Laxe. Los Domingos levou cinco premios: mellor película, mellor dirección, mellor actriz protagonista, mellor actriz de reparto e mellor guión orixinal. Con Los Domingos, Alauda Ruiz de Azúa cumpriu un auténtico milagre cinematográfico. A cineasta chegouse a unha historia sobre a vocación relixiosa, case como unha antropóloga ou unha socióloga. O seu filme, formalmente impecable e cunhas magníficas interpretacións, podería ser perfectamente defendido, con instrumentos válidos tantos polos relixiosos como por los ateos. Loca. Pero algo le pasa. Pero ¿vos no ves que atacándola así solamente vas a conseguir alejarla más de lo que ya está? La fe es un regalo de Dios. Se tiene o no se tiene. Sirat, a road movie simbólica a Odisea cara ao abismo de Oliver Laxe, filme candidato aos Oscar, recibiu seis premios: a mellor dirección de fotografía, mellor música orixinal, mellor son, mellor dirección de arte e mellor dirección de producción. ¿Os estáis siguiendo? Este coche no va a pasar. Pues vamos a seguir igual. ¿Dónde es la fiesta? En el sur, cerca de Mauritania. La guerre a débuté cette nuit. L'aéroport militaire a été touché, d'épaisses colonnes de fumée s'en échappent. Afak, a una. Aquí solo hay polvo. Sorda, de Eva Libertà, unha historia que nace das vivencias persoais da actriz protagonista Miriam Garlo, que acudiu á axuda da súa irmá, directora do filme, recibiu o Goya á mellor dirección novel, a mellor actor de reparto e a mellor actriz revelación. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Entre os outros Goya, non podemos esquecer o de mellor actor protagonista para José Ramón Soroiz para o filme Maspalomas e o Goya á mellor película europea para Valor Sentimental de Joachim Trier, filme este último que se medirá contra Sirat polo Oscar de mellor película internacional. No puedo trabajar con él. No podemos ni hablar. Mi padre es una persona muy difícil. Desde Barcelona chegaron tamén máis recoñecementos para Galicia. O coruñés Alberto Vázquez recibiu o seu quinto Goya por Decorado, filme de animación producido por Chelo Loureiro de Ábano Produccións. ¡Solo dinero! ¡Qué materialista! ¡Soy un pirómano! Tienes buena cara. Me fastidia ver a parásitos como tú. ¡Buenos días! Es que no sé si todo es real o es solo un sueño. Bannon, en este mundo es imposible soñar. ¿Y tú quién eres? Soy un hada. Eso ya lo veo. No. Síntoma de salud estar bien adaptado a una sociedad enferma. ¿Nunca os habéis preguntado qué hay más allá? Otro lugar, otra manera de vivir. ¡Yo quiero ser libre! Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran placer de ter connosco o cineasta Adrián Canobra, cineasta que non é de Ourense, pero afincado momentaneamente en Ourense. Que tal, Adrián? Moi ben, grazas por invitarme. Gracias a ti. Acabas de estrear hai pouco o teu filme documental, Fomos ficando sós, un filme que se pudo ver como estrea principal, inicial, no IDFA en Ámsterdam. Agora, dentro de pouco, vas estrear tamén aquí en España no Festival Punto de Vista, en Pamplona, en Navarra. Que tal? Cóntame un pouco deste proxecto que é unha viaxe íntima, podemos dicir, intimista, que fixeches a través tamén das gravacións do teu pai, unha viaxe física tamén cinematográfica ata o Gran Sol, non? Pois sí, total. Bueno, respecto ás proxeccións, pois nada, moi contentos, a verdade, de poder ter estreado no IDFA en Ámsterdam, que, bueno, moitos seguidores do programa seguro que o escoitaron algunha vez, é un dos festis así como de máis referencia do documental que pode haber, non sei, en Europa, no mundo incluso. Así que moi contentos e nada, ahora o paso a vir a España, no Punto de Vista, tamén un festi de moi boa referencia documental no que, bueno, se buscan proxectos así como un pouco máis fora do documental tradicional, entón, bueno, está moi interesante todo o que propoñen nas súas edicións. E respecto á película, pois, bueno, sí, un pouco o que acabas de dicir ti, básase un pouco o punto de partida dese encontro do material grabado por meu pai, que estaba, bueno, olvidado no faiado da casa, eran unhas cintas, bueno, de diferentes épocas, como dos anos finais dos 80, 90 e 2000, bueno, gravacións amateur, que todo o mundo así que puido ter unha cámara de uso doméstico, neste caso, bueno, pois meu pai deulle por levala ao mar, facer algún rexistro cotidiano, que polo que falei con el e polo que se ten falado na casa, claro, eran rexistros totalmente, bueno, amateurs de rexistrar esto que pasaba un pouco no barco, a vida diaria dos mariñeiros, que desde un punto de vista, bueno, cinematográfico en sí nunca tuveron un valor e aí quedaron como esquecidas hasta que, bueno, as descubrín, empecé a dixitalizalas e eu sí como que vin que había aí como un material como moi interesante, bueno, a nivel humano, a nivel incluso etnográfico e antropolóxico, de toda esta viaxe a través das décadas, de como se foi transformando o mundo do mar, do traballo, das persoas, das súas relacións co medio, os métodos de pesca, e despois tamén unha relación, pois eso, máis íntima de pai e fillo, de toda a evolución que tivo el, pois mira, desde que empezou a gravar, que tería máis ou menos a idade que estou tendo eu agora desde que empecei co proxecto, e agora mesmo que el xa é <laughs> un adulto xubilado e eu, bueno, un pouco empezando a miña carreira cinematográfica. Sí, que a película, a verdade é que che comentaba antes, xusto de encender as cámaras, que é unha das películas que se te quedan sedimentada, no? Moitas imaxes a mí, por exemplo, despois de unos días de ver la película, me volvían esas imaxes, porque ademais o filme ten como un ritmo moi hipnótico, es como unha especie de sesión de hipnosis, de psicoterapia, no? Que un pouco quizás fixeches esto un pouco, este linguaxe para conectar un pouco co teu pai, no? En certa medida, quizáis. Sí, foi un pouco o que comentábamos, ten estes dous niveles, do físico, a fisicidade do mar, do barco, todo este mundo máis, non sei, como non sei que calificativo poñerlle, pero bueno, como moi visceral, non? Tamén esta mitificación dos mariñeiros ao gran sol e tal, e despois estaba esta capa máis humana, co meu pai, de buscar un pouco esa, bueno, esa unión ou este esa comunicación, esa non? comunicación que faltou, o sea, a película non é unha búsqueda tampouco de ningún, non sei, un trauma ou un drama, mas, bueno, ese acercamento que nunca se produceu como moi asiduo, porque evidentemente a xente que poida ter familiares que se dedican ao mar nesta arte, bueno, traballos. moi lonxanos, na distancia, gran sol, nas zonas de Irlanda e das Illas Británicas, moito tempo no mar, entonces, bueno, a comunicación e o estar en casa sempre é complicado, entón, bueno, ese acercamento por aí que se produce na película, e tamén o traslado de todo este cóctel de cousas un pouco ao poético tamén, ca referencia de Manuel Antonio, que eu sempre tiña claro como, bueno, claro o que, non? O como foi o difícil atopar ese punto de como chegar a esa poética a nivel de imaxe e de son tamén, e de retratar un mundo así como moi físico, de estar nun barco pechados, 15 persoas, durante, non sei, 20 días máis ou menos, atopar esa, como esa volta de tuerca bueno, de atopar unha cousa diferente, máis poética, que non se quedara como nun rexistro, bueno, non sei, máis documental ao mellor de televisión, non? Que é o que falei un pouco sempre así en algunha entrevista de que non estábamos buscando o método de pesca ou de como traballaban eles, porque de eso sí que hai moito rexistro, senón esa búsqueda do sensorial, do humano e, bueno, e a conexión de pai e fillo. Con los elementos da natureza, no? Claro, O mar sí. in primis, no? Que está moi presente en toda a película. Tamén hai unas imaxes que como que están que reconstruye un pouco l'ambiente del barco como unha instalación, no? Esa parte máis onírica quizais, no? Que introduce outra parte máis onírica. Sí, sí que sempre tiñamos en mente á hora tamén de construir o guión con Aldara precisamente, de buscar ese punto de desconexión da realidade en sí, como de estar no barco, e había como certos elementos que tiñamos claros de que tampouco queríamos mostrar cousas de terra naturalmente, desde o porto ou así, queríamos que fose tamén unha viaxe sensorial no barco e non sair de aí, tamén pa recrear un pouco esta claustrofobia de certo punto que se, bueno, que se ten alí, de estar nun barco de 30 metros, 30 días, con 15 persoas, bueno, xerar un pouco esa situación. Entón, dándolle voltas a ver como podíamos atopar o camiño, bueno, ocurréusenos esta especie de lugar simbólico, onírico, que era un pouco o encontro dos dous mundos, que foi un pouco recrear este camarote no que el, bueno, soña realmente cando se pon a dormir no barco, tamén neste punto que quixemos traballar como de unha delgada unha fina línea da sensación de perigo e tranquilidade, non? De poder descansar, pero á vez tes que estar en alerta. Entón, quixemos darlle un pouco de tono especial a eso e xuntalo un pouco cunha especie bueno, de ponte de mando, casi como un plató de realización, en certo modo. Entón é como se estuvéramos fabricando a propia película aí nese plató, un pouco ese guiño aí. Sí. E ademais, aparte da poesía que citabas, o diseño sonoro do filme tamén é moi especial, tamén chama sempre esa dirección desa parte onírica, hipnótica, no? Paréceme moi interesante, tanto a banda sonora, o diseño sonoro en xeral de todo o filme. Sí, aí foi un traballo, bueno, moi, moi, moi bo dun amigo meu, Anxo, amigo meu desde a infancia máis desde o punto cero, de Burela. Bueno, el é un gran produtor musical, está embarcado en moitos proxectos que están tendo bastante éxito, bueno, en España e levamos colaborando así en diferentes proxectos experimentais tamén, desde que éramos adolescentes. E, bueno, pareceume, bueno, adecuado chamalo a el e depositar toda a confianza en que el desarrollara un pouco ese espazo sonoro que tamén era difícil atopar o punto porque no barco era esta sensación tamén dunha cousa como moi sonora, moi especial respecto, pois, ao motor, ao mar, os traballos, o ruido dos traballos, non? E era difícil chegar a un punto como máxico, non? De conseguir esa cousa entre a música, non? E o espazo sonoro como do propio barco. E bueno, creo que se consigueu tamén esa cousa hipnótica da navegación, que a traballamos moi ben, e bueno, chegamos a un punto que eu. Polo que respecta a ese espazo sonoro, bueno, quedei encantado e que, bueno, deulle moito corpo á película. E é un filme tamén que ten certa conexión cun cineasta que gravou moito o mar, neste caso en Bretaña, Jean Epstein, que tamén ti es moi fan de ese cineasta, e traballaches tamén un videoensaio, no?, que gañou un premio María Luz Morales por videoensaio. Fálame desta conexión co teu traballo, co traballo de Epstein e do videoensaio tamén. Bueno, con Jean Epstein, pois, que dicir, o sea, sonaría un pouco raro poder comparar o meu traballo co del, pero bueno, sí que a súa búsqueda desto que chamou el os poemas bretóns, que foi esta incursión nas illas da Bretaña francesa, bueno, ten o sea, unha beleza inabarcable, eu creo que se podría dicir así. Son unhas películas fermosísimas en canto ao traballo que fixo plástico, das imaxes que sacou pois, do mar, da terra, das illas, o traballo que fixo cos habitantes dali das illas, que moitos eran mariñeiros, agricultores, bueno, sensacional. Entón, sí que, bueno, e o que fixo nos anos que o fixo, como a principios do século XX, esas imaxes tan fermosas, cun uns medios tan limitados, paréceme, bueno, asombroso. E de aí que naceu tamén, a cabalo de ir facendo a película, de tamén visitar imaxes das súas películas, algún ensaio escrito que había, teño certa conexión con Nicole Brenez, que é unha experta no seu traballo e, bueno, unha experta no cinema europeo e mundial, e, bueno, por aí que me foi interesando a raíz tamén de coñecer estas cousas e pareceume, bueno, que foron medrando os intereses e, bueno, desarrollouse un pouco a cabalo o videoensaio e a película e, bueno, pareceume un momento como ideal tamén de facer esa bifurcación a nivel, bueno, do seu traballo e o meu, e que tiña aí certas conexións tamén. Había achegamentos casi como da poesía de Manuel Antonio que tamén reverberaban como no seu traballo, incluso, bueno, era un mar de conexións que, bueno, pareceume sensacional, é o momento perfecto, ademais. Ti tamén te encargas da creación audiovisual en directo de Baiuca. Fálame un pouco desta outra faceta que tes. Sí, bueno, principalmente cando, bueno, evidentemente os procesos das películas son longos, ben o sabes, e, bueno, mentras tanto, claro, hai que estar tamén en paralelo buscando outros traballos e xa levo moitos anos currando con Baiuca neste caso, aínda que, bueno, tamén colaborei con outras bandas e en diferentes formatos, videoclips e de todo pero sí que, bueno, principalmente e máis coñecido é o meu traballo con Baiuca, que xa levamos como desde o 2017, 18, e, bueno, nada, un traballo moi emocionante, moi vibrante, tamén de moito desgaste a nivel, bueno, eso, viaxes, porque son moitos concertos ao ano, pero bueno, moi boa conexión tamén con Alex, que é o líder de Baiuca, que desde o minuto un tamén tivemos moi boa relación a nivel, bueno, persoal e artístico tamén, foi unha conexión moi boa, entón casi, como dicen os xogadores de fútbol, cunha mirada sabe o que lle vai pasar o balón ao dianteiro, un pouco así, non? Eu xa sei un pouco o que quere el pa cando estamos desarrollando, pois, os discos ou a arte visual, e el tamén sabe por onde poden ir os camiños comigo, entón, bueno, temos unha certa relación de confianza e, bueno, aí se van desarrollando estes proxectos que xa vamos polo terceiro disco, bueno, máis traballos entre medias e espero que siga no futuro. Falábamos ao principio que ti estás agora en plena distribución de Fomos ficando sós, o teu último proxecto documental, pero estás xa traballando noutros proxectos ou tes ideas en desenvolvemento? Bueno, non, como película como tal non hai nada así como moi marcado, hai como ideas vagas, pero sin sentarme todavía a diseñar nada que seña como un guión, máis que, bueno, ter as ideas aí pululando. E nada, bueno, é o que che digo, moito traballo pois, con Baiuca, outros videoclips, bueno, formatos audiovisuais de todo tipo que van aparecendo. Tamén estamos como sacando adiante, bueno, retomando de algunha forma unha mostra de cinema que facemos en Burela, Ultramar, que naceu no 2018 e tuvo aí un tempo de estancamento e agora estamos intentando levantar outra vez, bueno, pa darlle pulo, entón tamén nos ten ocupados esa parte de reactivación, bueno, non sei, meténdome en berenjenales de todo tipo sempre que me chaman, déixome levar. Moi ben, pois non temos máis tempo a disposición, pero xa sabes que cando tes máis novidades sobre outros proxectos nos que estás a traballar, sempre Cinefilia é a túa casa, aínda que si seguirás vivindo en Ourense, aínda máis fácil quedar, <laughs> pero si non tamén é igual, eh? Bueno, nada. Sempre a Cinefilia estamos abertos tamén a outros tipos de formatos que non sexan só audiovisual, sempre, o audiovisual abarca moitos, claro, moitos xéneros, moitas formas e moitos puntos de vista e miradas. Pois nada, moitas grazas por invitarme. Grazas. E agora imos a repasar xuntos as últimas novidades que chegan dende a carteleira do cinema comercial e repasaremos a axenda de festivais galegos. ¡Madre mía! ¡Hola! Por fin llegaste. Sí, he llegado. Sorry Baby é o debut de Eva Víctor detrás da cámara, no que tamén é a protagonista. É unha dramedia indie cuns ritmos que adoitan gustar ao público de Sundance. O filme conta unha historia dunha agresión sexual a través dunha narración fragmentada e un retrato íntimo e contido sobre a fraxilidade, a memoria e a resiliencia. O humor co que a protagonista oculta a súa dor é afilado e desafiante. Sorry Baby é un pequeno film capaz de contar de forma orixinal a superación do trauma e a complexidade da dor. Me pasó algo bastante malo. ¿Fue hace poco? No, fue hace algo más de 3 años. Tampoco es tanto tiempo. Sé que es difícil hablar de esto. No creo que lo sepa. Sabemos por lo que estás pasando. Somos mujeres. ¿Qué? Estás asustada. Estás a salvo. Porque cuando te gusta alguien, tratas a esa persona con respeto, como si fuese alguien que vive y piensa por sí misma. Pero también hay otra forma, y está mal. Hola, hola, hola. Puedo sentir en mi cuerpo que fue muy malo. Que aún así me hace creer que hay razones para estar viva. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!